por estar aquí na función de fin de curso dos máis cativiños da Escola de Música do Concello de Oleiros. Como sabedes, este é o alumnado de Música e Movemento, nenos e nenas de 4 a 8 anos, que, bueno, esperemos que sexan os futuros músicos que fornezan a nosa escola e cheguen a formar parte de agrupacións tan exitosas como a nosa banda, a nosa orquesta sinfónica e a nosa Big Band. Bueno, quero darvos a todos, en nome do Concello de Oleiros, polo voso traballo constante, por traer aos vosos fillos todas as semanas, compatibilizando con outras actividades que ás veces lles gustan máis, pero que a larga isto é moi importante para vos e para eles tamén. Nada, gracias tamén aos nenos, que son uns artistas e uns campeóns, e tamén, por suposto, queremos dar as gracias á Escola de Música e aos seus mestres polo seu traballo. A obra que van a poñer que van a representar é unha adaptación da Cincenta, feita polo profesor de Música e Movemento, Coco, e que se titula Cincenta e o violín de cristal. Unha vez rematada a obra, se procederá á graduación dos nenos que rematan Música e Movemento, os nenos de 8 anos, de cuarto de Música e Movemento, que esperamos sigan moitísimos anos máis na escola. Bueno, ahora xa sin máis, con todos vos, a obra Cincenta e o violín de cristal. Moitas gracias. Había unha vez unha nena chamada Sabela Papillón. Sabela vivía nunha pequena encantadora aldeiña da campiña francesa onde todos os seus habitantes vivían da tradición textil. O seu pai, Charles Worth, considerado como pioneiro do negocio moderno da moda e de alta costura, era o asistente de vendas da prestixiosa Maison Gaggelin, que fornecía sedas, liños e cachemiras ás modistas máis prestixosas da época. Debido ao seu traballo, Charles ausentábase en moitísimas ocasións do fogar, deixando a súa querida nena a cargo da súa avoa Marie-Jeanne Bertin, a primeira deseñadora francesa de historia. Marie era unha anciana creativa e enseñosa. A pesar da idade, as súas mans eran capaces de dar vida a fantásticos retratos e maravillosos deseños. Era capaz de crear universos fantásticos da nada. Consecuencia de tanto tempo consumido coa súa avoa, ela, que era así como lle chamaba o seu pai, nunca vía o mundo como era, senón como ela quería que fose. Sabela cría que imaginar un mundo onde todo fose máxico era moito máis divertido que pasar as horas aburrida na súa casa, sen máis nada que facer que estudar os deberes e as tarefas que cada mañá lle poñía a súa mestra Demoiselle Claire. Sabela non era unha nena moi aplicada, non porque non quixese ou puidese, senón porque a súa imaginación era tan inquieta e infinita que non a deixaba concentrarse naquilo que non lle interesaba. Pero un día, cando ela estaba perdida na súa imaginación, algo a sacou do seu embelesamento. A súa avoa, que non só era pintora, creativa, deseñadora e modista, tamén era unha gran apaixonada do violín. Todas as tardes, unha vez terminaba os deberes, a súa avoa lle ensinaba a tocar o violín, escalas, arpexos, estudos, obras dos máis importantes músicos da historia convertiríanse desde entón nos seus compañeiros de xogos. Tanto foi o interés de ela polo violín que nunha das súas viaxes por Italia o seu pai adquiriu do famosísimo luthier italiano Antoni Stradivari un violín Stradivarius que faría, dende entón, as delicias da nena. Ela convertiríase nunha virtuosa do violín, tendo na súa cabeza un único e persistente soño, converterse en concertista de violín como Monteverdi, Lully, Vivaldi ou Paganini. Mentres tanto, Sabela seguía non poñendo moito interese no académico. Seguía estudando música que lle apasionaba.
a vez que dedicaba a voar a súa imaginación ata tal punto que entre matrices e raíces cadradas inventara unha linguaxe imaginaria co que comunicarse cos paxariños que cada mañá viñan a súa xanela para darlle os bos días. Pero un día, a felicidade de ela viuse truncada. A súa querida e faladeira boiña deixou de tocar o violín para sempre. Ante tal circunstancia, e a pesar de que Sabela xa contaba con 14 anos e era unha adolescente moi capaz de facerse cargo de si mesma,
O seu pai entendeu que a súa filla non podía, durante as súas largas ausencias, quedar só a coidado da súa ama de cría Chantal. Decidindo, sen reflexionar en exceso e pensando que facía o mellor, que o perfecto sería formar unha nova familia. A elixida foi Madame Tremé e as súas malcriadas e consentidas fillas xemelgas, Anastasia e Drisela. Desde ese momento, a vida de ela deu un xiro de 180 grados. Nin escola, nin violín, nin pinturas, nin deseño, nin costura, nin nada que lle lembrase a súa anterior existencia. Cada vez que o seu pai sentábase do seu fogar, Sabela era relegada a condición de serventa, tendo que realizar as labores da casa a modo de criada. Cociñar, fregar, pasar o ferro, facer a coada e, por suposto, nada de música. Nos días na que a desesperación se apropiaba de Sabela, a nena tiraba de creatividade para fantasear coa desaparición do planeta do horrible señora Tremén e das súas odiosas fillas. A súa imaginación era a única que era capaz de facerlle esquecer o inferno no que estaba a vivir, en especial cando, gracias ao seu idioma imaginario, forxou a capacidade de entenderse con máis animales, en especial cos seus amigos os ratiños. Eses seres preciosos e suaviños que, ao ser animaliños que viven nos lugares máis inhóspitos das vivendas, empezaron a aparecer na súa vida cando a malvada Úrsula decidiu cambiar a ela de habitación, desposuíndoa da bonita alcoba para aloxala no soto, á beira da sala do carbón. Entonces, venga, a trabajar todos. Hola, hola. ¿Qué hay que ayudar a Sabela? Sí, lo tenemos. Clicas. Coge maraca, maraca. Coge maraca. Triángulos. Hola, triángulos. Ponedlos en el medio, los triángulos. Vamos a separar los instrumentos por su categoría. Metales, maderas y maracas. Madera, está despistadita allí. Ven para aquí. Venga, corre. Entonces, a ver. Mucho decís, trabajando duro sin parar. Yo no os veo trabajar nada. A ver, si yo hago... Ah, bueno. Es que será fácil. A ver este. Oh, a ver... Las maracas.
Ah, bien. A ver los triángulos. A ver todos este. Ratón, ratón. A ver este. Ah, muy bien, muy bien. Pues venga, a trabajar todos. Dejamos el instrumento en el suelo. Con cuidado. Déjalo allí. Al sitio, al sitio. Ahí estás. Pero o máis sorprendente de todo era que Charles, home afable e confiado, vivía na máis absoluta inopia, sen decatarse da maldade da súa nova familia. O pai dela pensou, durante moito tempo, que o seu matrimonio fora un acerto. Madame Tremaine, unha clienta habitual das galerías Gagalán, foi a muller elixida polo seu pai para formar esa nova e idílica familia que coidaría da súa filla na súa ausencia. Úrsula Tremaine parecía a nai perfecta. Tiña 2 fillas xemelgas, un pouco maiores que ela. Estaba tamén dedicado ao mundo do textil, mellor estaba dedicado ao consumo do textil e proviña dunha familia cuya dilatada carreira musical. As Tremaine, sin lugar a dúbida, eran como anel ao dedo. O cortexo dos enamorados non durou máis de 2 meses e na primeira dese mesmo ano decidiron darse o siquero, coa boda chea de fastos e luxos. Este feito xa sorprendeu bastante ela, debido a que Isabela nunca vira tanto dispendio na vida do seu pai, aínda que, lembrando un dos grandes consellos que lle dera a súa querida avoa, todo mundo merece unha oportunidade, miña netiña. Isabela puxo toda da súa parte desde aquel odioso día primaveral, aínda que ela, que tiña o sexto sentido moi desenvolvido, non se equivocou para nada en xulgar a súa madrastra. Muller cruel, calculadora, fría, chea de ira e ambición, mala como un demo, como un horrible gusto para a moda, así como un distorsionado oído musical. O seu pai, indudablemente, non puido elixir peor.
ahí y seguimos. Venga. As irmáns de ela non eran moito mellor que Madame Tremaine. Eran o puro retrato da súa nai. Anastasia e Drisela eran malcriadas, arrogantes, groseiras, maleducadas, vaidosas, soberbias, petulantes, feas como picio e do mesmo xeito que Madame Tremaine portaban un pésimo gusto para a roupa e unha falta absoluta de habilidade para a música e o canto. Ben, ausencia absoluta para as artes en xeral. A madrasta sempre as comparaba, sempre facía comparacións para tentar facer que as súas fillas odiosas destacasen por encima de ela. Pero ao ver que Isabela estaba chea de virtudes e as súas propias fillas de defectos, empezou a instigalas para que lle fixesen a vida imposible. Ela toca ese infame violín. Tocar o violín é como ter pisado un gato por longo tempo. Mira ela. Escoita o coro angelical das túas fermosísimas irmáns. Canta el ruiseñor, canta el ruiseñor. Basta, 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 rapazas. Tocade mellor os instrumentos para que a vosa irmá, ela, vexa todo o que ten que aprender na interpretación musical. Basta, basta, parade xa, xa! Ante tal atroz momento artístico, Madame Tremaine obliga a calar as súas fillas a man de retirarse a ela para preparar a merenda. Aínda que antes de retirarse, fíxolle fincapé en que se limpara a cala, xa que daba repelús tanta suciedade xunta. Isabela tiña a cara chea de feluxe por estar dormindo na cociña á beira da cheminea, ante as frías noites que o outono lles estaba regalando. Pero ante tal circunstancia, as novas irmás, cuya maldade era infinita, aproveitaban calquera ocasión para rirse da súa irmá, empezando a xactarse dela, poñéndolle un apelativo á súa cara marcada de cinza. Mira, nai, xa o teño. A partir de agora, ímola chamar Feluxenta. E por que non charricenta? O charamela, mellor. Charamela! No, xa o teño. Cincenza, pola cinta da cara de nosa serventa. E así foi. Así foi como ela terminou, cargando con todo o traballo do fogar, sentíndose totalmente abandonada polo seu pai e esquecéndose do seu bonito nome para sempre. Cincenta, que así sería chamada desde entón, sentiuse profundamente abatida ante o seu escuro porvir. Por favor, comportadevos como mademoiselles. Déixame ver o que traes nas mans. Sexta edición do gran concurso musical Jean-Marie Leclerc. Todo mozo ou moza menor de 21 anos, con talento para a interpretación musical, queda convidado ao gran concurso Jean-Marie Leclerc, que terá lugar no Palacio de la Conan o vindeiro venres ás 12. O premio para o finalista será unha xira como concertista
ao redor do mundo xunto ás mellores orquestras de renome internacional. Pero é perfecto para nós, madre. Todo talento. Fermosura. Talento, fermosura. Moito temos que traballar ata os xoves, pero poño a Santa Icía por testemunha que farei todo tipo de truque para que unha das miñas fillas gañe ese maldito concurso. ¿Por qué se quedan ahí? Pais, tivemos un fallo de récord e vamos a repetir, porque as luces non coinciden. Adiantar os nervios, os capaces non se equivocan, equivócanse os adultos. Tania. Non está Tania. Tania, creo que está en el otro lado. Tania. Por favor, rapazas, comportadevos como mademoiselle que sodes. E déixame ver eso que traes nas mans. Sexta edición do gran concurso musical Jean-Marie Leclerc. Todo mozo ou moza menor de 21 anos, con talento para a interpretación musical, queda convidado ao gran concurso Jean-Marie Leclerc, que terá lugar no Palacio de la Conan o vindeiro venres ás 12. O premio para o finalista será unha xira como concertista ao redor do mundo xunto ás mellores orquestras de renome internacional. É perfecto para nós. Madre,
Todo talento? Talento, fermosura. Moito temos que traballar daqui aos xoves, pero poño a Santa Icía por testemunha que farei todo tipo de truque para que unha das miñas fillas gañe ese maldito concurso. Nos metimos antes de la canción. Maracas aquí. No, es ahora. Maracas. Maracas. Cando ela decatouse do convite para o gran concurso musical, no pouco tempo que lle quedaba libre, despois de cociñar, limpar, barrer, faiscar as cinzas da chimenea, púxose a tocar máis e máis tendo en mente dúas cousas: a memoria da súa avoa violinista e a posibilidade de poder ser libre para sempre, deixando como un mal recordo o tempo vivido coa súa madrastra e as súas fillas. Que crees que estás a facer, Cincenta? Que crees? Ti non vas ir a ningún concerto. Ti non tes dereito. Pois nin talento, nin fermosura. Ti solamente es unha pobre criada que perde o tempo imaginando que pode chegar a ser concertista. Dame o violín.
Dame o violín. Dame o violón. Dallo aí. E largo, vai facer o que tes que facer. E recorda, aínda che quedan moitas calabazas por abrir. Cincenta cae ao chan desconsolada, sendo consciente de que vai ser desgraciada para o resto da súa vida. Pero cando xa non lle quedaba un mínimo de hálito de esperanza, empezaron a suceder cousas moi extrañas. A luz da cociña empezou a pestanexar. Un ton azul gobernou todo o espazo. O chan comezou a tremar como se dun terremoto estivera a punto de chegar. O frío do ambiente converteuse nunha agradable sensación de calor. Cincenta, morta de medo, intenta fuxir, pero antes de que puidera escapar a porta, péchase de golpe. Como por arte de magia, apareceu un ser totalmente vestido de azul. Vamos, queridas, tranquilas. Fora, fora, vamos. Los niños, los magos. Adentro. Entren. Este triángulo que no toca. Nadie. Muy bien, así me gusta.
Aínda sin decatarse do que estaba a suceder, Cincenta non lle quitaba os ollos de encima a ese personaxe que, de non ser que ia totalmente vestido de azul e que o seu frai que era un pouco revival, poderíamos dicir que era un auténtico Jean-Marie Leclerc, compositor francés do barroco e considerado fundador da escola francesa do violín. Cincenta, entre o asombro e a emoción, intenta porse en pie, sen soltar a cabaza, pero cando trata de acercarse a él... Bonsoir, mademoiselle. Boas noites, pequena. Non mo digas, non mo digas. Sabela, verdad que sí? Ela, pos coñecidos e amigos, oui? Eu son Jean-Marie Leclerc, o teu fado madriña. O teu fado madriña. E dirás ti, fado madriña? Claro, explícocho, mira. Fado, porque fago maxia cas miñas manciñas. Ademais de tocar moi ben o violón, moi ben. E madriña, porque... A ver, dime ti. Cantos contos de fadas coñeces nas que haxa padriños máxicos? Nada, ves? Bueno, basta de presentacións, que non temos moito tempo. A ver, busquemos aquí neste invernadoiro que temos algo que simule un violón. Nin berenxenas, nin acebolas, nin allos pogros. Que facemos? Pois tiraremos deso que tes aí, filliña, desta cabaza. Corre, pon aquí, corre, corre. Pero, despacio, cuidado. Vale. Trae máis cabazas, non vai a ser que non saia a primeira. Eso. Venga pa aquí. Sabela. ¿Estamos preparados? ¿Seguros? Un secreto te voy a contar. Si las calabazas quieres encantar, sol, fa, mi, re, do, re, mi, fa, sol. Notas musicales y qué magia son. Un secreto te voy a contar. Si las calabazas quieres encantar, sol, fa, mi, re, do, re, mi, fa, sol. Notas musicales y qué magia son. Un secreto te voy a contar. Si las calabazas quieres encantar, sol, fa, mi, re, do, re, mi, fa, sol. Notas musicales y qué magia son. Canten conmigo. Sol, fa, mi, re, do, re, mi, fa, sol. Fa, mi, re, do, re, mi, fa, sol. La, sol, la, sol. Sol, la, sol, la, sol. Más. Sol, do, sol. Sol, do, sol. Sol, fa, mi, re, do, re, mi, fa, sol. Fa, mi, re, do, re, mi, fa.
sé muy bien. Sol, fa, mi, re, do, re, mi, fa, sol. Sol, fa, mi, re, do, re, mi, fa, sol. La, sol, la, sol. Sol, la, sol, la, sol. Do, si, la, sol. Do, si, la, sol. Do, re, mi, fa, sol, la, si, do. Do, re, mi, fa, sol, la, si, do. Secreto Te voy a contar. Si las calabazas debes encantar. Sol, fa, mi, re, do, re, mi, fa, sol. Notas musicales y que magia son. Muy bien, vamos, venga, ayúdenme. Vamos, calabazas, colóquense. Vamos a hacerlo mágico. Vamos a ver, con mi varita mágica. A ver si sale a la primera. No. So, fa, do, re, mi, fa, sol. ¡Oh! ¡Un bombardero! ¡Bombardino! Ah, no me sale la R. Bombardino, pero no. Yo quería un violín. Ah, no me sale. Vamos a volver a intentarlo. Era con la fuda. Sol, fa, mi, re, do, re, mi, fa, sol. ¡Oh! Pero esto, este no es el violín. Esto, la pandereta. Algo está fallando. ¿Qué puede ser? No. Ah, necesito vuestra ayuda. No me acuerdo cómo era. Tengo poca memoria. Sol, fa, mi, re. Sol, fa, mi, re, do. A ver, otra vez. 1, 2 y... Sol, fa, mi. ¡Jo! ¡Et voilà! ¡Le violín! ¡Le violín! Nese instante, Leclerc entrega o violín a Cincenta para que puidera ir a demostrar todo o seu talento ao gran concurso musical que, curiosamente, levaría o nome do seu fado madriña. Vámonos, muchachos.
A onde se supón que vas? E de onde sacaches ese violín de cristal? Demo de nena, dame o violín ahora mesmo! Que te crees? Vaite para a cociña, serventa. Largo de aquí e deixa ganar a unha das túas irmáns. Xa che dixen que o violín acabara para ti para sempre. Largo. Fora. Fora. Úrsula, é intolerable o que estás a facer coa miña querida filla. Pero, Non querido... eres digna de pertencer á familia Papichón. Querido. Fora da miña casa, Querido. para sempre. Pero, querido, a túa filla foi un pouco irreverente estes días e tiven que darlle un escarmento. Pero prométoche que nos queremos moito, verdad, Cinceta? Perdón, ela. Fora da miña casa, para sempre. Es un ser malvado e desalmado e sen corazón. Pero, mamá, pero como que fora? Como que fora? É o premio, largo. é o gran Vamos, concurso. largo. É ahora que Fora fala daqui, comigo. fora daqui. Teño fame! Fora. Imos, querida filla, eu levareite a ese prazado gran concurso musical. Dame la zona. Espera, ponte ahí, ponte. Cuidado. Chicos, poneos para allá.
Vamos. Como non podía ser de outro xeito, Cincenta gañou a sexta edición do gran concurso musical Jean-Marie Leclerc, alcanzando o seu soño de ser concertista de violín, honrando como nunca a memoria da súa avoa Marie. O seu pai Charles, totalmente arrepentido por ter sometido a súa filla ao maltrato da Extremén, decidiu coller unhas largas vacacións e acompañar a Cincenta por todos os mellores escenarios do mundo. A súa vez, a madrastra e as súas odiosas fillas tiveron un final un pouco menos idílico, xa que moitas veces a xente que non aprende polas boas, pois terá que aprender polas malas. O noso querido Leclerc, o fado madriño, seguiu estar pendente de todo o grande talento reprimido, organizando concursos musicales e feitizos máxicos por todo o territorio da súa querida Francia. O noso querido... E lembremos, queridos pais e nais, como ensinanza deste pequeno e tenro conto que acabamos de relatar, moitas veces o que necesitan os nosos fillos e as nosas fillas non son cousas materiais, senón tempo de calidade con eles e con elas. Sen máis, moitas grazas por vir e colorín colorá, o tempo de música comezou! Vamos por aquí. Cuidado, cuidado.
Bravo. Brava. No, Coco. Catriona, Catriona. Pero ¿por qué se fue? Catriona. No, al revés. ¡Bravo! Bravo! ¡Bravo! Saluda, saluda, Catriona. Bravo, Catriona, bravo. Ahora Mali. Vamos a por ella. Vamos. Vamos, Malu. Mali, bravo, Mali. ¿A quién? A por los niños. Vamos a por los niños. Vale, los mayores que vienen conmigo, los mayores de la... ¿Estáis aquí, los mayores? Non acabamos. Cristal y... sí, los mayores... Como ben de todos. sabedes os que levades moitos anos en música e movimento, toca poñer o alfinete final o tempo vivido primeiro con Marcos e este ano con Coco. Eso que queri dicir? Bueno, váixenos un pouco sorpresa porque temos as portas abertas, vale? Pero nós creamos así un ambiente como si fora totalmente de sorpresa. Vale, entón, tiramos, os coros nos vamos ou nos sentamos, personaxes fora e tiramos vídeo. I've heard there was a secret chord that David played and it pleased the Lord, but you don't really care for music, do you? It goes like this, the fourth, the fifth, the minor fall, the major lift, the baffled king composing hallelujah, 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 hallelujah. Your faith was strong, but you needed proof. You saw her bathing on the roof, her beauty and the moonlight overthrew you. She tied you to a kitchen chair, she broke your throne, she cut your hair, and from your lips she drew the hallelujah, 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 hallelujah. Maybe I have been here before. I know this room, I've walked this floor. I used to live alone before I knew you. I've seen your flag on the marble arch. Love is not. Subimos a luz e chega o gran momento. Tiramos música. Stephanie Aguilar. Gael Bouza.
Guillermo Calvo. Guille. Olivia Callejón. Iago Cao. Paula de Castro. Artay del Río. Leo Durán. Miguel Ferreiro. Jaime García. Martina García. Olivia Gutiérrez. Valentina Lima. Mateo Méndez. Bruno Moledo. Yago Otero. Alba Paul. Dani Paul. Roque Requeijo. Olivia Rodríguez. Marisa Sande. Lucas Simó. Diego Rodríguez. Y el gran Guille. Chicos, cogemos el gorro y a la de 1, 2 y 3 lo tiramos.